Bueno, quero presentar a Guillermo Campos, é vicepresidente da Comunidade de Monte de Viascón, colaborador, amigo, el foi un pouco, perdón, o armadanza nestas jornadas cos compañeros da mancomunidade. O que pasa que xusto lle correspondeu unha operación dura, quiso acompañar aquí ao seu amigo Antonio. Nada máis, é iso mesmo. Eu creo que o pequeno sacrificio que o é, porque foi unha operación a corazón aberto destas jodidas, que, bueno, parece que superamos. Antonio, quero que, eu sei, que quede un poquinho constancia, e ele non o vai facer, entonces a que non ten que facer por ele. Que quede constancia de que hoxe temos aquí un home que é moito máis que un enxeñeiro de montes, que é moito máis que un profesor emérito e antes titular da universidade e de escolas superiores, que é un home cunha traxectoria preclarísima que axudou a que xente da súa xeneración, da nosa xeneración compartida, pois poidamos legar, pois poida legar sobre todo, un traballo feito cando non había prácticamente nada. Na nosa comarca, no noso entorno, na nosa bisbarra, e algo máis, creo que se pode dicir, Antonio, todo empeza en Lourizán, que é centro forestal de auténtica referencia. Antonio Molina, que eu creo que Fernando Molina, que eu creo que é o director que recordo con máis, cando eu empecé tamén a traballar no xornalismo, sensibilidades en torno ao monte, por exemplo, e todo o que significa a silvicultura, e todo este mundo que logo se foi enriquecendo gracias a este traballo con conceptos ecolóxicos, con conceptos de sostenibilidade, etc., etc. Alá polos anos 60, 70, prácticamente estaban moi floxiños. Lourizán foi un facho. E por Lourizán empezaron a aparecer persoas como Antonio Rigueiro. Eu empezaba tamén, sin ningunha formación sobre o tema, no mundo da divulgación periodística. E xente como ela foi-nos atraendo hacia a importancia do monte, que cousa a veces tan ridículas, tan axeto, tan paradóxicas, non? É dicir, sendo un home nacido en zona de montana ou de pequena montaña, ou como agora se chama en términos turísticos de prelitoral, porque parece que vende máis o litoral que vende o monte. Isto é aleatorio. Temos aquí de peche destas xornadas a un supertécnico de auténtico prestixio e que está na memoria de toda a nosa xeneración. É unha cousa que sí que quero compartir con orgullo, no terreno personal, pero polo valor que ten. E polo valor que ten de continuidade, porque agora, por sodes, o que estades facendo parte deste traballo e aproveitando parte deste legado. E é o único que se pode dicir, porque quen ten que falar é Antonio. Eu non vos vou fai unha semana que me deron de alta, estou convaleciente, estou arriesgando un pouquiño que me deu o flu, que supoño que non, pero que é así. Sinto ben non estar, exprimirei un outro día, cando millore, exprimirei a Antonio, pero tuve a fortuna de levar vidas paralelas no tempo que foi unha das grandes oportunidades profesionais da miña vida. Alá polos anos 80, tive de incorporar ao principio dos 80, finales dos 70, 79, 80, sí. 70. Eu nese momento entro na redacción de Faro de Vigo, e ao pouco tempo encoméndanme algo que naquele momento pois foi inédito en España, sinceramente. Un suplemento que acabamos, semanal, que salía os vendres, que se chamaba, que me recordo ben, claro, Galicia Consumo Gusto. Era un doble sentido de consumir Galicia no sentido máis positivo e facelo con hedonismo, facelo con positivismo, pasando no 20 paso. Un dos colaboradores daquel suplemento semanal, un dos colaboradores fixos,
era Antonio Regueiro, un xovencísimo inda Antonio Regueiro. Eso creo que fala por si solo da admiración que lle teño, do valor que xa lle dábamos naquel momento, xunto con outra xente, que hai que recordar a do Antonio Driozola, tan maestro meu en estas artes, e se no meu caso o son, que non era un colaborador, pero que axudaba a contar o que se estaba facendo. Paco Magán, que desarrollou logo a súa vida privada, o seu proxecto privado, como sabedes, aquí ás beiras do Albofrei, da desembocadura do Albofrei en Bora, con Ifas da Terra, que creo que é un traballo noutra línea e realmente meritorio. Así que, Antonio, moitísimas gracias por vir honrar este proxecto e a ver se demos a sorte de que solidifica nunha mancomunidade forte, moderna, que estamos moi ben situados para dar moita guerra. Moitas gracias, moitos parabéns a todos.